Calquera persoa estudiada é un satélite da Terra, un astro sin luz que refleixa non sei que, e en todo caso, no romantismo, en xentes que teñan mentes románticas, símbolo de namoro e de non sei que máis. Para a nosa xente da aldea non tiña esas connotacións, pero a lúa marcaba a preñez das mulleres e a preñez das vacas, 10 meses lunares. A lúa marcaba as colleitas e a lúa marcaba o momento en que a savia sobe nas árbores ou non sobe. A lúa marca o momento en que hai que inxertar. Vedes, son dous coñecementos dispares. Unha cultura, a cultura industrial, a cultura, esta nova cultura racionalista, bota a cultura labrega por aparta porque non sirve, non está comprobado. Eu si teño comprobado que vós cortades os vimbios para facer cestos fora do devalo da lúa de xaneiro e os vimbios parten. Se os cortades no devalo da lúa de xaneiro, doblan perfectamente. Meiguería, non. Ten que ter outra explicación e tena, pero moitos séculos de observación da natureza non poden dar tantos erros como dice a outra cultura. Tentamos, pois, demostrarvos que todo eso que nos botaron encima non é certo. O que pasa é que aquí había outros problemas e non nos vamos a analizar agora, pero existen eses problemas e habería que botarlles peito. O que sí, a nosa cultura é unha cultura labrega tan válida como a cultura labrega de Cataluña, de Occitania, de Moscova ou de donde queirades. Dentro das cancións de Berce, podedes mirar a don Federico García Lorca coa súa femenina sensibilidade, un estudio que ten sobre los cantos de cuna, e aparece este en castelán, pero nós tamén o temos, e Portugal tamén o ten. E eu supoño que é de procedencia nosa, non é de procedencia de Castela. Chámase o Berce de Adúlteras. E en realidade, como se di na aldea, unha muller que ten un home que vai traballar fora da casa 15 ou 20 días ou máis tempo, porque é canteiro, porque é un oficio destes itinerantes, telleiro. E entonces neses tempos ten un veciño que lle torna o medo da porta. Entendámonos. Entonces, neste caso, o oficio do home, neste caso desta versión desta canción, o home mariñeiro vai ao mar nun patache, que é un barco de carga mixto de vela e vapor, e vai nun patache, pero o vento está contrario, non sale ao mar e regresa sin sabelo ninguén. Entonces está coa muller na cama dormindo e o home ten cita, o que lle tornaba o medo da porta. Peta fora na porta. Peta fora, e ela non ten outra maneira de avisalo nada máis que cantando ao neno que está no berce. Belisca ao neno pa que espabile, pa que desperte, e fai que o arrola un pouco pa que cale, e cántalle mentras tanto na canción, mándalle unha mensaxe ao que está fora, que pare de petar, que non pode ser, que mañá que se ven no muiño. Quen é ese que peta a ventana? Está che o pai do que che ora na cama e run run. Quen é ese que anda no postigo? Meu maridiño deitado comigo e run run. E esta noite non, queridiño, que che está na cama o pai do meniño. E run run, meniño, e. Demo do patachi va pra riba, deu doulle o vento en proa e a casa volveu e run run. E esta noite non, que che está na cama o pai do concón. E run run, meniño, e. Se non o entendiches, entendelo agora que che está comigo e o pai do que chora e run run. E esta noite non, queridiño, que che está na cama o pai do meniño. E run run, meniño, e. E se queres algo, sáleme ao camiño, que eu de mañá cedo lle dir ao muiño e run run. E esta noite non, que che está na cama o pai do concón. E run run, meniño, e. E run run, meniño, e. No norte de Portugal cántano. Home de fora que tripas na lama, o pai do nino está na cama. E rorró, que agora non. Vaite daí, cabeza de burro, que o pai do nino escuta tudo. Errorro, que agora non. Como vedes, hai opcións para todos os gustos, pero a letra e o tema é universal. Estes son cantos solitarios, cantos de expresión propia para cantarse un para sí, e son cantos moi bonitos, moi das entrañas, moi entrañables, imposibles de cualificar, de meter en compás moitas veces, porque son cantos anárquicos que un canta como lle dá a gana, cando lle dá a gana e porque lle dá a gana. E entón, pois, serven pa eso, para expresión propia dos sentimentos e para, moitas veces, incluso para xustificalos un a sí mesmo. Dentro dos cantos participativos galegos, pois imos vos cantar un pouco, porque queremos entrar tamén na música de autor, imos vos cantar unha foliada, un xeito interpretativo. Normalmente faise con un elemento de percusión, que non tiña por que ser unha pandeira, pode ser unha botella de anís, pode ser unhas culleres, pode ser unha estrepia, incluso con pinavetas ou coa lata do pimentón tamén se facía de caixa rítmica. E cantarvos un anaco. Estas pezas aínda existen moitas, recóllense moitas aínda hoxe, fóronse dulcificando por medio de instrumentos que se lle meteron, posiblemente non a gaita, pero sí cando se meten acordeós, cando se empezan a meter clarinetes, frautas e tal, a música adquire outro relevo moito menos xeral e popular. Nós recollimos nas primeiras formas cantadas e únicamente con elementos de percusión, e si queredes cantar, canta nós. Estas son músicas de urxencia, é dicir, podedes. Un grupo de xente que facía botellón daqueles épocas, é dicir, xuntábase pola noite de inverno e divertíase, sobre todo a mocidade. Necesitaba bailar, necesitaba danzar, e entonces uns cantaban e outros bailaban. Normalmente cantaban as vellas e o resto da xente bailaba e brincaba. O que sabía e o que non sabía moceaba, é dicir, eran reunións, eso. Penediño raxeirento, a moza que alo secaste lla de secar como o fento. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la la. E eu ben sei a quen dixeches que non me podías ver, non che polo que me importe, pero estimeiche o saber. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la la. Así botaban horas e horas cantando destas cántigas e ruando e bailando e pasando ben. As ruadas ou muiñeiras, pois era outro xeito interpretativo baixo Hai outro tipo de jotas. Sí. Esto sería unha jota. É que serían as jotas con estribillo. Así cantades con nós tamén. Esta é moi coñecida. Ten a súa versión erótica, que tamén vos podemos cantar. Digamos que as máis modernas, este sería unha jota antigua. Unha jota moderna serían as que teñen estribillo. O estribillo é moi curioso, porque o estribillo colle o matiz da copla que acabas de cantar. Se acabas de cantar unha copla verde, entonces o estribillo colle un matiz verderolo. Se acabas de cantar unha copla de xenreira, o estribillo colle tamén ese matiz. Nós desta mesma canción imos vos cantar.